Faíscas será a nova residencia audiovisual do OUF, un concurso para menores de 30 anos no que varios equipos convivirán en Ourense durante 5 días mentras rodan e montan unha peza audiovisual ambientada na cidade e na súa contorna. Con esta iniciativa, a dirección do festival busca incentivar a creación audiovisual mediante unha convivencia por equipos, fomentando a colaboración e sinerxias entre os participantes, facendo que esas faíscas creativas se espallen e poidamos gozar no futuro de proxectos máis grandes e ambiciosos destes creadores que pasaron pola residencia do OUF. En Faíscas poderán participar equipos de ata 5 persoas con idades comprendidas entre os 18 e os 30 anos. O prazo de presentación de proxectos finaliza o 15 de agosto. Os equipos que sexan seleccionados acudirán a Ourense a semana do festival, do luns 19 de setembro ao 3 de outubro. Durante ese tempo deberán gravar e montar a súa peza, que poderá ser de ficción, documental ou reportaxe, en galego e cunha duración inferior a 15 minutos. A particularidade deste concurso é que todos os equipos convivirán durante eses 5 días nun aloxamento designado polo festival. Así mesmo terán unha titoría diaria cun profesional do sector e contarán nas rodaxes coa supervisión dunha persoa designada pola organización. Por outra banda, as pezas que se creen durante Faíscas competirán por un primeiro premio de 600 euros e un segundo de 300. O xurado valorará, entre outros aspectos, a representación dos valores arquitectónicos, sociais, históricos, artísticos, etnográficos ou naturais da cidade de Ourense e a súa contorna. A residencia audiovisual de Faíscas é unha das grandes novidades que trae a 30ª edición do OUF, Ourense Film Festival, que se vai celebrar do 26 de setembro ao 5 de outubro de 2025, organizado pola Deputación de Ourense e a Asociación Luarada.